último punto do orde do día, coa proposta da alcaldía sobre representantes municipais na mesa da Xunta Local de Comercio. Proposta da alcaldía sobre a designación de representantes municipais na mesa local de comercio. A Consellería de Economía e Industria remite ao Concello requerimento para a constitución por parte do Concello da mesa local de comercio. O artigo 21 e a Lei 13/2010 do 17 de decembro do Comercio Interior de Galicia establece que en cada concello existirá unha mesa local de comercio que actuará como órgano colexiado de participación, coordinación, cooperación e colaboración entre as administracións local e os agentes representativos do sector comercial. Formarán parte da mesa local do comercio unha persoa representante de cada unha das asociacións locais de persoas comerciantes e de persoas consumidoras existentes no respectivo concello, e igual número de representantes da administración local, así como unha persoa representante da administración autonómica, esta última con carácter voluntario, que será a secretaria a persona designada para o efecto pola administración local. A vista da existencia en Moaño de unha asociación de comerciantes e de que non hai asociación de consumidores, a vista do informe secretario municipal de data 23 de marzo de 2011, no que se expón que cabería a opción, no caso de que non existise asociación deste carácter no Concello, acudir a entidades supramunicipales como poden ser entendidas respectivas de consumidores e usuarios a nivel provincial, por lo que se tendría a incluir o membro representante da Asociación de Consumidores Provincial, sendo necesario proceder ao nombramiento de dous representantes municipais para equiparar o número de membros na mesa das entidades asociativas de comerciantes e usuarios, polo presente se propón ao pleno, previo constitución da mesa, a adopción do siguiente acordo: designar como representantes municipais na mesa local de comercio o alcalde presidente como presidente da mesa e a doña María del Carmen Malla Santomé e o secretario do Concello como secretario da mesa. Intervencións? Señor... Simplemente que o secretario fixera un par de aclaracións. Primeiro, o reglamento di que os representantes deben ser do goberno municipal ou deben ser escollidos no pleno. Si, non especifica ni que sexan do goberno e únicamente que sexan representantes municipais. Segunda cuestión, pregunto porque, como vostedes saben, non tienen de tempo de experiencia. Segunda cuestión, viuse todas as entidades que podían formar parte desta mesa. Que entidades van a formar parte? As propostas que cheguei foi convocar unha asociación de comerciantes, hai unha delegación da Morraza, asociacións de consumidores que convocando máis. Aí, isto que me dixeron. Pedílle, creo que nos vamos a meter un lío acá, non por ustedes, manos que pedílle deixar os grupos sin informe do día retirado e tratado na próxima. Hai máis asociacións comerciantes e vai haber máis entidades interesadas en participar nesa mesa. Creo que é mellor que os tratemos entre os grupos previamente en comisión. Ata agora tiña que estar convocada, sabe ben, polo mes de xaneiro, ou ben, non recordo ben. Retrasouse para que fose a nova corporación que escolleron os membros e penso que o vamos constituir con toda cordialidade, sin ánimo de polemizar. Vai ter deficiencias e vamos ter problemas a todos. Pedílle que o retirase, que se mirase o seu momento na comisión e logo mesmo aprobado agora, xa hai de atrás a aprobar o mesmo. Bueno, eu tamén creo que hai unha asociación máis das que falou vostede no enunciado do acordo. En todo caso, sí que recordará que, tal como acaba de decir o señor Millán, na última xunta de portavoces da anterior corporación retiramos ese asunto da orde do día porque había dudas ao respecto. Falei co secretario, tampouco pude mirar o expediente onte pola mañá, me parece que é necesario tomar este acordo ahora mismo. En todo caso, non quero repetirme, se insiste en tomar o acordo, anuncio que tanto a corporación
estea debidamente constituída, será revocado. Bueno, que non hai problema porque é un punto que non vai a afectar ahora mismo aquí a composición de goberno, non vai a afectar absolutamente nada, por lo tanto non temos problema en retirarlo e volver a ter esa proposta outro día, porque realmente este punto non vai a atascar para nada o que é o servicio da vida municipal, por tanto non hai interés que simplemente o traemos porque estaba aí, como ben dito xa anteriormente se retirara, pero bueno, pensamos que era un punto que se debía xa ir por no. Si hasta donde eu sei, a constitución desa mesa, que en principio non ten tampouco moi claro que o que vai, que cometidos vai a ter, porque as competencias que ten o Concello en materia de comercio son moi reducidas, sí que é necesaria para que aquelas entidades que desesen accedan a las subvencións. Falo particularmente da asociación da Pazo de Abastos, que é a asociación que máis dinámica está nesse sentido. Eu creo que vale a pena esperar. Que non a teñen en conta, non? Sometemos a votación a retirada. Sí, claro, vamos a favor da retirada da subvención. Si rematado a día, levantamos. Moitas gracias.